Nunha semana, o antigo quiosco do Parque de Torrado terá completada a súa transformación nunha cafetería. O edil de obras supervisou esta mañá os traballos que contan cun orzamento de 13.500 euros. Esta é unha obra do Plan Concellos 2016, unha obra que estaba valorada en 20.000 euros e que finalmente foi adxudicada en 13.500 euros, non? Houve unha baixa de 6.500 euros e, bueno, é unha obra que tamén tivemos que esperar polos permisos de patrimonio case ano e medio e agora, bueno, están executando esta semana o traballos de acondicionamento que era un antigo quiosco e agora o que se vai é a rehabilitar e a acondicionar para que sexa unha cafetería. Cambios de ventanais, construcións de novos baños accesibles, instalación da barra da cafetería, preparación da porta de entrada son algunhas das actuacións que se están a realizar. A idea é rematar a obra o antes posible para poder xa poñela e sacarse a unha oferta, un concurso para que poder adxudicala a todos aqueles veciños que se queiran presentar para xestionar a cafetería, non? Aínda que como quiosco a instalación non era viable, José Ramón Abal confía en que na súa vida como cafetería poida ser rendible, un negocio que ademais pode dinamizar a zona. O que se quere un pouco con esta obra é dinamizar e poñer en valor a zona toda esta onde está o Parque de Torrado. É unha zona moi frecuentada por veciñas e veciños durante prácticamente todo o ano, é certo que no verano máis. Aquí tamén temos moitísimos eventos culturales, musicales, tamén houve eventos da Cidade Europea do Viño e, bueno, ter aquí unha cafetería, pois, bueno, creo que era un servicio importante, aparte que temos unha zona que nos estaba utilizando e que lle podemos quitar un partido, non? a este parque. Entón, esa é un pouco a idea desta obra. Polo de momento, o Goberno local non estudou cales serán as condicións que se apliquen á concesión para explotar a cafetería. A súa intención é que estea en marcha antes da Semana Santa de 2018.